Pontevedra coordinará a rede de cidades amigas dos nenos de España e participará próximamente en 2 encontros sobre mobilidade urbana. O primeiro trátase do 5º encontro de cidades da DST sobre este eido, que se celebrará os días 6 e 7 de febreiro en Málaga. No evento participará o deputado Uxío Benítez. Que conten con nós é un orgullo porque é unha mostra de recoñecemento das políticas que está facendo a área de mobilidade na Deputación de Pontevedra, así nos lo transmitiron verbalmente en Perú, que querían contar con nós neste evento que organizan anualmente, porque lle interesa que se diga o que estamos a facer, toda a estrategia de mobilidade que está facendo a Deputación de Pontevedra, a súa aposta pola seguranza viaria, a súa aposta pola mobilidade amable e demais. Nese sentido, consideramos que é un recoñecemento importante. A Deputación tamén está convidada a participar no encontro de rede de cidades amigas dos nenos que se celebrará en Fuerteventura do 12 ao 15 de febreiro e ao que asistirán 12 concellos da provincia. A Deputación de Pontevedra, como coordinadora da rede provincial de cidades amigas dos nenos e das nenas, convidou aos concellos que forman parte da rede provincial a participar sufragándolle os gastos de viaxe, os gastos de aloxamento e demais corre pola súa conta. Durante os primeiros días levarás a cabo 2 jornadas de formación sobre o proxecto internacional das cidades dos nenos e das nenas. En principio, estas jornadas están dirixidas a técnicos e educadores dos concellos de Canarias, das Illas Canarias, pero nelas van a participar, nas jornadas foron convidados a participar como relatores o vicepresidente César Mosquera e o asesor de mobilidade Jesús Fole. Na cita, que contará coa participación do pedagogo italiano Francesco Tonucci, inaugurarase a exposición 50 anos con Frato, que xa estivo en Pontevedra fai 2 anos.